a todas as participantes nesta actividade da Troita Armada, que retomamos un pouco dende a Troita os videovendres, que eran actividades nas que viñamos aquí a debatir sobre temas de interese e que despois se facía un pequeno plebiscito. A actividade de hoxe se titula Aquí pasou o que pasou, balanzo das mares e alternativas de futuro. Este título, bueno, primeiro decimos, eu son Pepa, son da Troita e presento este videovendres en sustitución da que realmente, da miña irmá Ángeles Parando, que era que iba a moderar a actividade, pero bueno, por mor da COVID, pois non pode estar aquí con nos. Entón, teño aquí, pasoume aquí o tratado que escribiu para presentar aquí as nosas relatoras e un pouco vou contar aí. Empezar dicíndonos que o coloquio do título rememora unha xornada, unha gloriosa xornada no Parlamento de Galicia no ano 1986. En un momento no que o presidente Xerardo Pérez Albor estaba pasando por unha crise de goberno e era interpelado no Parlamento acerca desta crise. O seu voceiro, naquele momento, Manuel Iglesias Corrás, declarou isto que vou vos ler. Dicía o señor Mariñas que aquí non pasaba nada. Quen dixo que aquí non pasaba nada? A quen se lle pode dicir que aquí non pasaba nada? Aquí pasou o que pasou e sabémolo todos. Entón, un pouco rememorando aquí pasou o que pasou e sabémolo todos, pero, bueno, non sei si Sí, que si está escrito para ir. Despois do que aguantamos que nos vote, non? A cousa que temos aquí estas tres personas e tal que nos van a contar o que pasou e non poden decirnos o que pasou e que sabemos lo todo. Non poden dicir que non pasou nada. Bueno, eso non entón, vou presentar por orden de intervención. Cada un delas terá sobre 15 minutos, eu vos avisarei os 15 minutos e tal, e despois teremos un coloquio para, bueno, falar entre todas do que pasou. Entón, bueno, a primeira persona que vai falar vai a ser Alberto Lema, que foi concelleiro por Marea Atlántica no Concello da Coruña. Aquí, según as notas que me pasa a moderadora, é o único que ten perfil en Wikipedia, o cal facilita bastante a vida a hora de presentar nunha forma é un escritor e político galego, ten escrito tanto poesía como narrativa. Entre as súas obras de narrativa ten o libro Sidecar, que ganou no 2000 premios El Casal, e recentemente ven de publicar a novela Pazo de Inverno. Unha novela que, en palabras de Alberto, pretende facer historia do presente a través da ficción e está ambientada entre 2014 e 2019 nunha cidade chamada Faro, nun momento histórico que se veu en chamar o que se veu en chamar nova política alcanzou o poder municipal. E, bueno, na novela conta as vicisitudes que teñen que sobrelevar os que se chaman primaveiras, que son os que chegaron a ese poder municipal. Entón, bueno, ao fío do libro e ao fío da súa participación nese goberno de Marea Atlántica, pois será un pouco a perspectiva que poña en riba da mesa. Comentar tamén, bueno, que das persoas que temos aquí é o único que vinculado a política organizada de a súa etapa universitaria. Forma parte da Central Unitaria de Traballadoras como membro da súa Executiva Nacional. Foi un dos primeiros asinantes do Manifesto por unha Marea Atlántica. Ele era militante da Nova e foi elexido por a Nova, pola Asamblea Local, para participar nas primarias da Marea Atlántica, nas que sale escollido e preséntase a concelleiro na lista de Marea Atlántica nas eleccións municipais de 2015, nas que Marea Atlántica consigue pues non sei cantas consigue, pero bueno, consigue despois de non contar a él consigue en 2019, nas eleccións de
2019 consigue 5. Repite como concelleiro, pero Marea Atlántica, pois como todas sabemos, perde o goberno. Entón, bueno, este un pouco o perfil de Alberto. Tiña por aquí apuntado que se hai alguna cousa incorrecta e tal que despois a publicidade de fora. Tamén tiña apuntado aquí que a moderadora pensaba tener o libro para que lle asinaras. Entón, bueno. Despois contamos con Marta Lois, que bueno, ¿cómo? Sí, no, pero bueno, eso sabe todo el mundo. Porque es que nacida en Vigo, doutora en Ciencia Política, desde el 2009 con a súa tesis sobre fundamentos de identidade política e actualmente profesora da Facultade de Ciencias Políticas e Sociais da Universidade de Santiago de Compostela. Bueno, ten un montón de publicacións e as súas investigacións articulanse sobre todo sobre a perspectiva de xénero e análisis das políticas públicas. Bueno, forma parte tamén da Rede Arnela, que é un grupo de investigación e análisis sobre o impacto da crise económica na garantía dos dereitos sociais e pues eso, que como os contamos, que ten multitud de traballos en revistas de referencia e tamén libros. Ela, bueno, na súa faceta máis familiar, pues, ten un fillo e unha filla e tamén ten participado activamente pues, nas AMPAs e nos consellos escolares dos centros académicos. Como todo isto non era dabondo, no 2015 presentase tamén nas listas de primarias de Compostela Aberta, finalmente consigue, o sea, chega ao Concello, cando a candidatura de Compostela Aberta, pues tamén acaba 10 concellerías e goberna a cidade. Despois, en 2019, pues un pouco en paralelo co que pasou en Marea Atlántica, tamén perde 5 concelleiras, pero Marta sigue sendo a voceira do grupo actual de Compostela Aberta no Concello de Santiago. E donde fai o seguimento de varias áreas, entre elas por relacións institucionais, universidade, turismo, etc. Vale. E por último temos a Mariló Candedo, tamén coñecida por todas, bueno, que teño aquí que naceu en Colombia, que non sabía, pero que leva en Galicia desde hai moito tempo. Bueno, ela curso pedagogía e é profesora actualmente na Facultade de Ciencias de Educación na Universidade da Coruña. Ten tamén un montón de publicacións e de artigos en diferentes medios. É unha membro activa de Nova Escola Galega, o movimento de renovación pedagóxica e galicización do sistema educativo de Galicia. De feito, foi presidenta de Nova Escola Galega. Ademais de toda esta vida académica e de activista, pues, nun momento determinado tamén decide dar un paso cara adiante a política máis institucional, integrándose na lista electoral de Mareas, con Luis Villares como cabeza da mesma. Vai no posto 8 da candidatura pola provincia da Coruña para as eleccións galegas de 2016, e da que nos sale nun primeiro momento, sí que no 2020 entra como diputada no Parlamento Galego ata o final da legislatura. E tamén en Marea, en unha situación similar a las Mareas, tamén entrou como segunda forza no Parlamento Galego nas eleccións de 2016 e despois desapareceu do mapa e non, a diferencia dos momentos múltiples, ni siquiera conseguiu entrar no Parlamento. Entón, bueno, a pregunta que vos facemos que foi o que pasou? Alguna cousa, bueno, como estamos en interiores hai que levar mascarilla, pero os relatores, se queredes, os máis xo podedes sacala, como a cidade. Vale, así por lo que moitas grazas, Pepa, Mariló, Marta, tamén os compañeros de loita, os que ves aquí, San, María, Miguel e o resto, que tamén conozco a Concha. Grazas especialmente tamén a Paco Manrique polo convite e, por suposto, a toda a xente da Troita Armada.
ten a súa gracia que a primeira vez que entro nun bachoqui, xa xa en Compostela, non en Bilbao nin en Sebastián, pero bueno, é o que hai, non? A verdade que me parece un lugar estupendo, maravilloso. Eu non tiña moi claro que era o guión da nosa exposición, entón o que fixen foi dividir a análise do que aconteceu para non falar do que está feito ficción a través desa novela, espero que se escoite ben. Dividín en tres partes. Unha de, digamos, de causas exógenas, que é aquilo que acontece fora da Coruña e que divide a si mesmo en dúas partes. Unha, contexto externo, que sería como aquilo que forma parte da política estatal, que forma parte, digamos, do que non podemos cambiar, que está aí. Outro, a que chamei contexto interno, que formaría parte do que foron as mareas a nivel autonómico. E finalmente hai unha terceira parte que sería as causas exógenas, que é a análise do que deixamos de facer na Coruña. Debo dicir que a única corrección que teño que facer é que no 19 quitamos 6 concelleiros, pasamos de 10 a 6, non de 10 a 5, é a única corrección que teño que facer, as outras creo que non teñen relevancia. E que o único punto que non vou tocar, que tal vez esta conversa sirva para iso, son as de perspectivas de futuro, porque realmente falábamos antes que estamos en certa fase de biopsia ou autopsia, non sabemos cal, pero tampouco creo que o meu primeiro deber como militante activo deste mundo político diverso é non comunicar pesimismo, pero creo que tal vez entre todos podamos falar un pouco destas perspectivas de futuro que eu realmente ahora mesmo tampouco as vexo claras. Ben, entón, por seguir o guión que vos puxen antes, farei primeiro daquelas causas exógenas que eu lles chamo contexto externo, que están referidas máis ben por aquilo que está longe do que pasa na Coruña e que, desde logo, nos atinse. En primeiro lugar, creo que todas as mareas compartimos unha correlación de forzas mediática adversa. Eu creo que iso non impide que cheguemos a acadar unha cota de poder relevante no ano 15, pero sí que o día seguinte nos atopamos expostos a unha, non sei que palabra utilizar que non sexa moi agresiva, pero bueno, a un acoso, a unha loita mediática. Finalmente, a política é a conquista dun sentido común, é a conquista dunha opinión pública na que nós tiñamos realmente moitas ferramentas para manexala. Hai que dicir que unha das hipóteses que no 15 se manexaba non sobrevive ao 15, pensábase que finalmente os medios convencionais escritos non tiñan tanta importancia ou podían ser compensados dos medios que se chamaron redes sociais e medios digitais. Creo que os feitos demostran que non, que o que acontece no 19 tamén non deixa de ser unha victoria non só da dereita, senón tamén das súas ferramentas convencionais, das súas ferramentas, digamos, de control ou de intervención na opinión pública pola vía de sempre, da radio, da televisión, dos xornais. Nós tiñamos, insisto, creo que todos os que participamos a nivel local deste proceso político unha correlación de forzas adversas que non fomos quen de corrixir, porque tampouco é algo que se pode inventar un día para outro. Desde logo, un medio de comunicación de masas que sirva os seus intereses son ferramentas que teñen outros partidos, pero que nós non tiñamos, e tampouco tiñamos outras ferramentas que si teñen partidos que non teñen tampouco moitos apoios mediáticos. Creo que tamén incide neste contexto externo a recuperación do PSOE. Eu creo que probablemente para nós o noso momento coincide non casualmente coa unha crise profunda do PSOE, penso que tamén nós formamos parte do que acontece no 12-14, as europeas, un ciclo que a nivel estatal tamén protagoniza Podemos e que creo que ata certo punto carga certa semellanza co que acontece agora na crise que ten o Partido Popular para xestionar o auxe do Vox. Eu creo que os partidos sistémicos, os dous partidos sistémicos atópanse con unha competencia inesperada e nos aproveitamos aquilo que se chamou naquele momento unha semana de oportunidade, que ata certo punto non somos tamén causa dela, que é esa crise do PSOE que despois se recupera e é tamén unha historia realmente impresionante, para dicilo, un líder defenestrado pola súa dirección que remonta e case de maneira increíble consigue recuperar
o poder, e eu creo que incluso recuperar a legitimidade pública do PSOE, porque non deixaba de ser un outsider ante un partido que eu creo que estaba moi desestimado ante o seu propio electorado, que consideraba que renunciara as súas bases ideolóxicas, o de Zapatero no último período, e eu creo que a remontada do PSOE tamén forma parte dese contexto externo. Creo que tamén influiu moito o primeiro turno catalán de 2017. Creo que iso cambia radicalmente o foco do debate público, que se move do ámbito social, no que nós penso que tiñamos unha forza enorme como proposta política, claro, o modelo territorial, onde, desde logo, era un debate moito máis complexo de gañar para nós, e que, ademais, creou, por suposto, fortes tensións no seo tamén das distintas sensibilidades que formaban parte do movimento político da María, das mareas. Entón, ademais, eu penso que está certamente relacionado co abrollar da extrema dereita, de Vox, que creo que, a diferencia do que acontece noutros puntos de Europa, donde a ultradereita, a nova dereita, a dereita alternativa que sorde, non ten tanto unha senda antirracista, racista ou anti-inmigración, senón que ten unha senda unitarista, unionista, ao fío da cuestión catalá. Eso xenera, ademais, creo, desas tensións internas no seo da coalición ou da composición de forzas da Marea, tamén será, creo, un cambio de asenda no público, que creo que non era un lugar cómodo para nós, desde logo, e tamén, francamente, algúns de nós atopámonos con que o monstro do 78 atopaba unha maneira de reconformarse, é dicir, eu creo que finalmente do ciclo político, que na seu primeiro momento ameazaba aquilo que chamábamos os tres pilares do 78, a coroa, a unidade do Estado e o neoliberalismo, o mercado como forma de goberno ou de desgoberno da economía, van a acabar finalmente, 10 anos despois, casi máis reforzados que antes, con estas operacións cosméticas, pero que parece que finalmente todo se volve un pouco seguindo a lógica aquela lampedusiana, volve a aparecer con distintos nomes, pero co mesmo rol. Entón creo que Cataluña tamén é algo dese contexto exterior que, desde logo, non nos favorece. E por último, eu diría que empeza a existir certo contexto de recuperación económica, non moi relevante, pero desde logo o país pasa de estar nun 18, 19, 17%, nun país de 5 millóns de parados nos anos 12-14, a ser un país con unha tasa de paro elevada, pero máis moderada, xa máis asumible, e que non despertaba, penso, todo aquilo que finalmente foi o ciclo 15M, inda que non relacionemos a súa composición social, o 15M directamente cos excluídos desa crise, realmente penso que tamén está relacionado, e penso que tamén hai unha parte importante de capacidade do sistema para xestionar unha situación de un 12, 11, 14% de desemprego a unha de un 20% de desemprego que chegou a ter o Estado español, que era unha situación explosiva e claramente que creo que moita xente fora de España non entendía como se podía sostener. Ben, no contexto interno, aquilo que eu chamo autonómico, ou aquilo que son as mareas, que non ten que ver co que fixemos na Coruña, senón fora da Coruña. Debo dicir que eu, afortunadamente, non participei demasiado do que acontecía fora da Coruña, e que, ainda así, creo que foi de sitio inevitable, un espectador, casi de primeira fila de todo isto. E, por suposto, tamén tiven, supoño que, o meu rol en todo o que pasou, ou non pasou. Eu creo que, ahora que estamos no momento tamén de ser taxativos, eu creo que houve un fracaso da articulación política no mundo das mareas a nivel autonómico, a nivel nacional. Eu creo que poderase abundar, indo máis alá do que sería a lógica da acusación mutua, o certo que non se fixo, o certo que non fomos capaces de atallar ese partido que trasladase desde o ámbito local, o ámbito autonómico, unha senda común, que funcionase como supostamente debe funcionar un movimento político que é capaz de ocupar máis un nivel administrativo, por tanto, que as demandas se trasladasen aos distintos ámbitos. Nunca aconteceu iso, as mareas nunca fomos capaces de ter capacidade para subir do nivel local coas nosas asendas. Eu penso que nin o nivel autonómico, tampouco o nivel estatal, foi, creo que, un dos grandes fracasos, porque creo que en todos os partidos existen tensións, pero tamén existe, e agora vou expresar de un xeito vulgar,
existe tamén a evidencia de que teñen que funcionar como correos de transmisión, que aquilo que nos ámbitos inferiores administrativos se considera relevante, trasladar aos superiores, non? Certas demandas, ben sean de investimentos, ben sean de modificacións legais ou demais, pero, desde logo, nós non formamos ese partido que servise, digamos, de paraguas e que levásenos a demandas máis alá da Coruña, non tivemos esa capacidade, creo que é un fracaso colectivo, e eu non estou aquí para dosificar e para establecer un xuizo sobre iso, simplemente trato de declarar o que é unha evidencia, non? Consecuencia do anterior, pero é tamén relevante, creo que polo tanto, non creamos, non somos capaces de crear liderados consolidados máis alá do nivel local, liderados consolidados a nivel autonómico. Insisto que non trato aquí de establecer porqués, senón simplemente de declararlos. Creo que non fomos capaces, o sea, que o mundo nunca se estabilizou a bondo como para ser capaz de crear ese liderado que de alguna maneira tamén fose alguén que cubrise, non? Sin entrar nunha relación de competencia ou de rivalidade, que cubrise, pois estábamos nun nivel local. Para min, e agora sí que vai ser o único punto, creo que máis subjetivo desta análise e máis, penso, máis persoal, eu creo que o único liderado que tivemos con esa capacidade, digamos, de unificar sensibilidades e de ser socialmente admitido como tal, eu creo que o líder non é un conjunto de cualidades que se dan nunha persoa, senón que é reconhecido como tal desde fora. Eu creo que foi Xosé Manuel Beiras, creo que foi o único que foi capaz no seu momento inicial de colocarse como unha cabeza visible que suscitaba, penso que bastante consenso a nivel interno, habrá opinións para todos os gustos, pero sin dúbida a nivel externo creo que todo o mundo visibilizaba aí un liderado que tiña unha mensaxe clara, unha mensaxe además, eu diría, radicalmente forte, radicalmente como é o seu propio estilo, non? Franca, sincera e ademais moi ben articulada para o que era un movimento que pretendía ser antisistémico. Eu creo que se recoñecía nesa figura. Creo que despois da retirada de Beiras, que tamén certamente tiña esa unidade avanzada cando empezou este ciclo, non fomos quen de atopar un recambio, e creo que eso tamén forma parte da incapacidade do propio movimento para se articular a nivel autonómico, non? Bueno, e tamén como consecuencia de todo isto, eu creo que non é un factor distinto, senón que forma parte do mesmo contexto, falta dunha estrategia dun discurso común, non? Eu creo que aí non fomos capaces de todas as patas, ou como temos sensibilidades que formamos parte do mundo das mareas, de atopar unha linguaxe común e un mínimo denominador común, non? Eu creo que tentativas, republicanismo, non? Cambiado todo, pero eran frases ata certo punto con pouco contido, ou frases que desde logo non comprometían a nada. Eu creo que tamén aí houve unha certa crise de credibilidade. É fácil dicir que estamos aquí para cambiarlo todo, ou é fácil dicir que somos republicanos, pero despois que significa eso na praxe, non? Entón eu creo que non fomos quen de articular ese discurso común ou de compartir unha linguaxe, e eu creo que iso, incluso a crise catalá, puso máis ainda no manifesto todas estas exceso de diversencia, penso, na composición interna. Creo que todos os partidos son diversos na súa composición interna. Creo que o noso, na súa partida, non o camuflaba, e que era incluso, creo que parte do seu atractivo, esa capacidade, digamos, de unir visións da política distintas para un motivo, un momento concreto, que despois resulta que cando isto pasa nos primeiros momentos e ten que ter percorrido, pois non se consolida. E eu creo que tamén hai moitísimas lecturas que facer sobre esta cuestión, pero que tamén aqueles discursos impugnadores do que se chamou partitocracia tiñan certo sentido, porque eu creo que finalmente os partidos funcionaron como que son, como formas de alguma maneira de encapsular certos movimentos nas súas propias lógicas de autorreproducción e de subsistencia, e non tanto como se pretendía, como tamén era unha frase que decíamos nós, ser motores auxiliares dun movimento cidadano. Creo que eso tamén era algo que era unha retórica, pero que non se demostrou na práctica. E digo tamén como alguén que no seu momento pensaba que era posible, que era posible esa partir do movimento, que sería a tese de Boaventura, que creo que non se verificou, certamente. Por lo tanto, non se verificando, para ser moi concluintes, non se verificou, por lo tanto, a
a estrategia inicial que era de acumulación de forzas, hai que dicirlo, e que eso tamén creo que fai que cando finalmente o BNG ven a ocupar certo espazo que lo representábamos, non deixa de ser parece que unha confirmación da hipótese de que únicamente a autoorganización en clave, neste caso nacionalista, pero tamén a outra parte nas claves que toquen federais ou como esa, poden manexarse. Eu creo que tamén eso sí que debe ser a única hipótese real de traballo se ten que ter unha continuidade. Bueno, factores endóxenos, remato, moi ben. 5 minutos, non, 5 minutos, vale. Vale, na cuestión coruñesa, eu creo que tamén o compartimos con todos. Éramos un grupo inexperto. Creo que éramos un grupo inexperto, probablemente todos que chegamos aos concellos da pena. Creo que non era tan relevante, probablemente, o coñecemento do procedimento administrativo, que é algo que se pode aprender con máis ou menos tempo, senón o que podemos chamar a cultura de poder, o sea, a capacidade para entender que é necesario facerse obedecer, que é necesario tomar decisións que poden non ser benvidas, aquilo que os partidos dinásticos coñecen de serie, que é como debe actuar un cando está sentado nunha posición de poder. Eu creo que nós non tiñamos, desde logo, eso adquirido, e incluso diría que éramos un pouco reticentes, por a propia nosa xenética política, a operar nas claves que o poder necesita, que son un pouco autoritarias a veces, pero que é necesario, creo eu, e que nós non tiñamos, creo, adquiridas. E é curioso que, sendo inexpertos, acabásemos, creo, cometendo todos caendo en certa dinámica que se lle deu o nome de gobernismo, que creo que é acertado. Eu creo que, sendo inexpertos, finalmente o que intentamos foi xestionar nas mesmas claves que establecía os que nos precedían, finalmente, execución do orzamento, números, criterios cuantitativos, de medición do noso impacto. Bueno, pois eu levaba turismo, bueno, pois cantos viaxeiros van cada vez ao aeroporto, pero que todos acabamos finalmente meténdonos nese marco, do que é a política, do que se entende que é rendemento e eficacia en política, que non era o noso marco. Creo que finalmente nos acabamos sendo encorsetados por algo que nos precedía e que eran todos eses criterios objetivos de eficacia. Por tanto, inexperiencia que acaba nun gobernismo que era unha carreira que non nos conviña. E ainda así eu diría que non estivo realmente tan mal. A cuestión das batallas culturais, eu creo que nos tivemos unha xestión dos anzóis da dereita nas batallas culturais que se nos presentaron, case sempre a defensiva, case sempre intentando esculparnos ou intentando explicarnos. Creo que pasamos 4 anos a defensiva nese sentido. Xa non digo das cousas que teñen que ver coa xestión, coas pochancas aquí, coa presenza na Coruña, senón que teñen que ver coas batallas culturais que se presentaron, onde non tivemos capacidade para remontala, porque era un contexto que exixía, penso, intentar cambiar